Dúas son as parroquias que teñen o topónimo Vimianzo. Unha, Santa María de Vimianzo, está no concello de Santiso, terra de Melide. A outra, San Vicente de Vimianzo, é a capital do concello deste nome, onde eu nacín, na terra de Soneira. Os lingüistas non se poñen, filólogos non se poñen de acordo da orixe deste topónimo. O alemán, o lingüista alemán Joseph Pil pensa nunha hipotética forma latina Viminaceu, que procedería de Vimen, que significa bimbio ou pola flexible. Pero resulta que se acabou desbotando esta etimoloxía porque non está documentada. Por outra parte, atopouse nunha época bastante temperá, no século XII, a forma Vimianzum, con referencia ao de Santiso, que xa non ten o R intervocálico, por iso reforza a tese de que o Vimináceo que non pode ser a orixe. Outros xa pensaron no sufixo anzo, que procede do prelatino antio e antia, que nos leva a pensar en hidrónimos, en un lugar onde había auga. Por lo tanto, quedan as súas hipóteses, unha, pois, que sería dun fitotopónimo, un lugar onde había vimbios, que está desbotada, e outro, un lugar onde había auga. Tanto é a escuridade do nome que o último que estudou esta forma, Pablo Martínez Lema, na súa tese, pois di que non temos datos aínda para aclararnos, por lo tanto, é un topónimo de orixe aínda moi escuro.